era visto. Operación Bikini. Como sei eu que o inverno está acabando? Porque vai menos frío? Non. Porque os días son máis longos? Tampouco. Porque todo florece? Nada. Eu sei ao 100%, sen temor a equivocarme, cando acaba o inverno. Un drama familiar, amigos. Ai, non pode ser, non dou entrado no traxe de baño. Era visto. Non pode ser, Moncho, non pode ser. Teño que adelgazar como se xa estou gordísima. Eu vexo-che de maravilla, estás como sempre. Dixo nada. Sabes por culpa de que é? Da merda de comida que comemos nesta casa. Que ten a comida desta casa? Que ten? É todo san. Mira, hoxe comemos entre os tres 5 kilos de churrasco e uns calliños así por riba para templar. É que menos entra a debilidade, Elvira, non pode ser. Dixo nada. Mañá, dieta. E ala, todos na casa a dieta. Mas se quere poñer ela que se poña. E non, tiñámonos que poñer todos xa ao carallo. Esto verde está muy bien, pero ¿dónde está o filete? Non hai, só comemos ensalada. ¿Por qué? ¿Qué fixen? ¿Por qué estou castigado? ¿Por qué teño que comer esto? Non és ti, tranquilo, non és ti a Tonai que está a dieta. E agora nada máis que podemos comer as caralladas que comela, ensalada. Xa, pero que culpa teño eu de que mamá estea gorda e teña que comer esto? Ves? Ves? O neno ten razón, estou gorda. Quito da puta dieta ata o verán, É que non se os ocorra comer nada por aí fora que me vou enterar. Pero se teño as tripas que fan máis ruido que o chunda-chunda nunha discoteca de Santa Comba, carai. Tiña que facer algo. Antes de desfallecer, tiña que facer algo. Buscas! Saca os callos. Alarma nivel 2. Toma, pai. O de todos os anos, home. Entrou a neura a Elvira e puxose a dieta. Chago na tipo. É o carallo, aquela non adelgaza nin jote, Aquí os únicos que adelgazamos somos Kevin e máis eu. Pero eso é porque é culpa do metabolismo, entende? Pero non, será. É porque o metabolismo que sí que non sei é onde o temos no corpo. Eu creo que debe ser aquí pola zona da tara dos pulmóns, non é? Pasa que Elvira é de oso ancho. Por eso lle resulta tan difícil adelgazar. A marchar a seguir o doutor Torres Iglesias. Saber vivir bien. Vamos a ver, Moncho. Só os que temos ese problema sabemos o drama que pode chegar a ser. Entende? Porque nos vai todo para aquí. Arríbanos todo aquí e aquí. A caleira e o cu. E non hai maneira de baixar. Carallo, cuidado, falou a señorita Pepe. Mas, carallo, trae máis callos, Mira que son ruins e cativeiros, pero estamos sabendo a gloria, meu. Non entendo por que dis eso, Están feitos da semana pasada, na pota sin lavar, para que coña sustancia. Normal. Fai un bocadillo tamén ao chavaló, que desta mórreme o tipo. Veña, chorizo. Vale, ben. Toma, aquí tes, Gracias, papá. Grazas, sí, pero... Xove tú a nai, non lle digas que te trouxen eu, Non te preocupes. Bueno, ainda que mallen ti e te torturen, non lle digas nada. Moncho, Kevin, os non a facer gimnasia. E alá tivemos que ir en chándal. E non se lle pode levar a contraria, que mala hostia que ten. Veña, a facer exercicio, que hai que adelgazar. Veña todos, agora vamos co método zumba que está moi de moda. Veña, todos comigo. Facendo a marcha. 1, 2, 3, van. 1, 2, 3, esquerda. 1, 2, 3, dereita. 1, 2, 3, esquerda. Elvira vai nos ter a dieta e facendo parvadas de exercicios ata o brán. Ata o brán, Xa que non ten parada con isto de dieta, non ten parada. Isto é imposible, non dou baixado nada. A ver, Elvira, por favor, non te preocupes, É cousa da retención de líquidos, Xa che baixará todo de golpe, así, como cando rompes augas. Ti non te preocupes, é que a retención de líquidos é traicionera. Mañá hai que comer menos. Menos ainda. Só auga e froita. E facer o dobre de exercicio. Tiña que facer algo, porque senón Guantánamo ao lado da nosa casa ia parecer Disneylandia. Criatura, mira con que ansia como as sobras. Come. Toma, que total isto era para tirarlle aos porcos. Se todo, Moncho, comer as sobras deste bar...
Botas en peito, caracho. Que pasa, Nino? Que tens que decir ti de higiene deste local? Xa sei que teño máis de 20 denuncias por intoxicación. Pero non é culpa miña, culpa é da química toda que lle botan aos alimentos. E do cambio climático que está facendo que os bistes veñan dunha calidad. Por eso temos menos espermatozoides. Merda, o que teño que facer algo? Teño que facer algo porque Elvira está insoportable. Cada vez que se pon a dieta non hai Dios que a aguante. Entende? Vai acabar comigo e máis con Kevin. Macho, que pasa que ti és un miñasol. Sí, non sabe, bla, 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 pero vostede non sabe como se pon Elvira. Como non baixa un kilo, entende? Ponse insoportable. Pois trucalle a báscula. Como? Fai o truco do feirante. Home, claro, Moncho, por favor. É moi nosa, é unha tradición moi nosa. Claro, iso só fixo meu pai. E antes o meu pai, o seu pai. E antes o pai do meu pai. E así poderíamos remontar ata o tempo dos celtas. Que home, xa se fixo desde a época dos homes das tabernas. Iso é algo elemental. Trucar a báscula, que é o truco do feirante. Isto é unha cousa que xa se... É das primeiras cousas que se aprende na escola da vida. Non fai falta ir á universidade para saber isto, moi? Pero no teu caso ten que ser ao revés. Ti trucas a báscula para que pese menos. Así, cando Elvira suba ali, vese con pouco peso e está feliz. Claro. Xa teño a solución. Pero o da báscula non lle vai chegar, Elvira. Tranquilos, teño unha idea a maiores. Aquí... Alá, a báscula xa está trucada. Agora, cando ela se pese, vai ver que pesa menos. Pero, bueno, por se acaso ten algunha dúbida, sabes que vas facer? Vas ir ao Chino Yu e traer un traxe de baño como este, fíxate ben, pero 2 tallas máis grandes. Sí, dúas tallas, sí. Sí, pero estou vendo eu que o da báscula non vai chegar para convencela. Así que xa, cando probe este, e vexa que lle queda máis grande, seguro que se convence de que adelgazou. Vamos. Sí, vale. Vale? Entendiches algo do que che dixen? Sí, que casi todo. Como case todo? E cando te perdiches, criatura? Cando entraches, é que me puxen a pensar nun home co corpo de Increíble Hulk e co cerebro de Mourinho. Sería impresionante, que non, papá? Bueno, igual tanto ten. Ti guíate por mí, vale? Vas a do Chino Yu e traes un traxe de baño como este, pero 2 tallas máis grandes. Sí, vale. Llámalo por este e ala, listo. Por fin o noso sufrimento ia acabar. O meu plan non podía sair mal, non, Eu vexoche moito máis delgada, cariño? A dieta está funcionando, verdade, Kevin? Sí. Pois eu vixome igual, non noto nada. Bueno, mira, que dis, por favor. Mira, pésate. Casualmente parece que moi Dios tiña aquí unha báscula. Pésate. Sí. Ai, ten razón, María. Peso 15 kilos menos. Que maravilla, non? Que ben. Alegría. Isto non pode ser, esta báscula ten que estar mal, non? Mira, oféndeme. Esta báscula é suiza, atómica, de alta precisión. Pero bueno, nada, para convencerte mellor, por que non probas o traxe de baño do ano pasado? Xa verás como che queda grande, verdade, Kevin? Sí, supoño que sí. Ben, pois, vale, vou no probar a ver que tal. Veña. Era un plan perfecto, non me digades. Agora ia probar o traxe de baño 2 tallas máis grandes e listo, asunto amañado. Xa, iso pensaba eu, pero, como dixo Manuel Pablo, sempre se ten que torcer algo e ao carallo. Era visto. O traxe de baño quédame pequeno. Parecerá a ti, muller. Que non entro. E ademais, é máis oscuro que o ano pasado. Claro, é que contiño 2 tallas máis pequeno para que pareza máis grande. Contiño máis pequeno para que pareza que adelgazara. Claro, a ver, eu fumo ao Chino Yu a comprarche un traxe de baño exactamente igual ao que tiñas, pero collincho 2 tallas máis pequeno. E o Chino Yu díxome, coge máis pequeño que adelgaza. E sei que estiliza canto máis escuro é. Non, fíxeno ben, non, papá? Parezo parvo. Nada máis que a mí se me ocorre confiar en Kevin. Manda carallo. Mirade para aquí o que me comprou. Isto non vale nin para unha Barbie, home. Eu non lle dixen isto. Pero o peor de todo non é isto. O peor de todo é que agora Elvira díxome que mentres eu non entre nesto, ata que a mí non me sirva isto, imos estar todos a dieta. Todos. Perdoadme, vou no probar, a ver se con algo de vaselina... O efecto Mercedes. Sabe que te respira, anda, respira. Por fin chegou o día que levo agardando toda a vida. Voume xogar o tipo, todo ou nada.
Estaba tan emocionado que pensei que o chamaran do Fabril, para fichar polo Fabril. Pero non, era algo bastante máis mundano. O sábado pola noite ter que me deixar o coche. Vale, non hai problema. O coche? Sí. O meu coche? Sí. Sí, home, sí. De collantes, morto 1000 veces. Vai tomar por esa conta. Pero se non te dixe para que eu quero. Tanto me ten para que o queiras. Mira, así tiveras un fouciño chantado no pescozo que no meu coche non había de ir ao hospital, non o? Pero xe para levar unha rapaza ao polígono de Santa Comba. Sabes, ali van as parellas todas a... Tanto ten, Kevin. A mí non me tens que contar nada. Xa está, home, empezaras por aí. Toma as chaves, toma, ala. Te los clines ali na guantera. As noites de amor nos polígonos industriais. Que tempos aqueles, eh? Un pai non lle pode negar eso a un fillo na vida, nunca, jamás. Claro que a xiña chegou a tiquismiquis da nai para poñerlle pejas ao asunto. Pero que amor, nin que polígono, nin que farrapo de gaitas. O neno non pode coller o coche porque non ten carné. Bueno, carallo, bueno. Mira, tiro que te vas fixar. Como que non teño carné? Sí que teño, Teño DNI, teño carné da piscina, teño carné da biblioteca, teño... Carné de conducir, Kevin. O carné de que, Pero que é iso? O meu Kevin leva dando chimpos polo monte co cuadro desde que era un rapaz. Pero o que é a condución reglada e ortodoxa nunca foi con el. Eu nese tema non che podo aconsellar, Moncho. Os carteiros somos peóns por vocación profesional. A ver, o meu é diferente. Me quitaron o carné fai 17 anos, pero grazas a Deus nunca o botei en falta. E logo non collo o coche para nada. Claro que o collo. Pero afortunadamente Galicia ten unha rede de pistas forestais que che permiten poñerte en calquer punto de Galicia, sabes, sen tocar cota de asfalto. Levo moito tempo dicindo iso. Se arreglasen as pistas que xa temos, un pouco, un pouco, se deixaran de tanta autovía, isto sería Suecia, home. Vai ser un Suecia, que tan payaso es. A ver, pero que fago eu? Pagolle unha academia ao chaval para que quite o carné ou que merda fago? Como unha academia para tituleache, Moncho? Ti sabes o que vale unha academia? Ainda así, eu non sei se o teu Kevin valerá para coller un coche. Xa sei, a veces non hai que discutilo eso a voz populi, xa se sabe. Pasa que isto é causa de forza maior. Forza maior. Pero va, pa que carallo quero un coche a monés? Pero forza maior de que? Ainda pa unha carreira ilegal con premios millonarios? Nin pa eso lle deixe o coche a teu Kevin. Vamos, por favor. É para levar a chavala ali a Santa Comba, ao polígono, o sábado á noite, non sabes? Tiki-taka. Caralho, Moncho, empezaras por aí, coño. É que a noite no polígono, eso é lei de vida, macho. Hai que buscarte un coche ao chaval como sea, Puscas tiña razón en todo o que dixo, sobre todo no prezo das autoescolas, Son cousas de ricos, inalcanzables para as clases traballadoras. E cando xa parecía que Kevin ia quedar sen cumprir o seu soño, sucedeu o milagre. Moncho, teño un encargo para ti pro sábado pola tarde. Sí, eu facía yo de mil amores, don Anselmo, pero é que o sábado pola tarde non traballo, Non digas idioteces, Moncho, que isto é unha cousa seria. Tens que levar a mamá ao bingo. Carallo, pois sí que é serio, sí. Xa, pero o problema é que mamá non quere subir a outro coche que non sexa o meu Mercedes. Normal. Quere que eu conduza o seu Mercedes? Non, Moncho, como vou querer iso? Eu non teño máis remedio. O problema é que aquí en Lameiro non hai un triste chofer profesional que poder contratar. Sabe unha cousa, don Anselmo? Que igual eu lle podo conseguir ese chofer profesional que vostede precisa. Así? Pero ollo, ten que ser moi fino, que vai levar nada máis nin nada É menos. a súa nai, sí, home, sí, non hai problema. Sí, tamén, pero vai levar o meu Mercedes. Non me dijades que o plan non era perfecto. 1. Aforro as clases da autoescola. 2. Kevin ia facer as prácticas nun coche de gama alta. E 3. Ninguén lle vai pedir o carné porque un Mercedes cunha vella detrás é antídoto seguro contra a Garda Civil. Un Mercedes? Pensei un coche de vellos. Que tan ignorante podes chegar a ser, meu. Ti que vas ao instituto, a rascala. Mira, o efecto Mercedes está probado e comprobado desde hai centos ou miles de anos. Efecto Mercedes? Iso que é? Que borriño é, meu. É unha lei universal que regula a relación entre as mulleres e os coches de gama alta. Mas canto máis cara é o coche, elas máis ganas teñen de facerlle o amor ao piloto. Sí, está estudiado, é algo científico.
Mercedes. Seguro que é un coche carísimo, non? Que pasade, que tan generoso é comigo sempre, don Anselmo, Non sabes ti ben. Falando deso, hai un detalliño que ainda non te comentei. O que? De paso que collo o Mercedes, tens que facer un recadiño. Tens que levar a Santa Comba a dona Hortensia, a nai de don Anselmo. Digamos que de primeiras, o que pareceu alá moi ben ter que levar a Matusalén de copiloto. Normal. A ver, Kevin José, a vella non ten por que ser problema ningún. Ti chegas a Santa Comba, bascúlala no bingo e veña a vivir la vida loca do polígano. Pero seguro que xo teño que dixala no bingo. Claro. A ver se vai querer vir comigo a tomar copas por Santa Comba adiante. Dame que dix, a vella non é de Cuba Libre, ela é máis de bingo, faime caso. A ver, se me dis que sí, xa chamo agora mesmo a don Anselmo. Bueno, veña, va, Todo xa polo efecto Mercedes. Xa. Así que un chofer experimentado. Educado. ¿No? Elegante. Non soa mal, non? Non, nada mal, nada mal. E de quen ven sendo? De boa familia. Non o coñezo. En fin, en calquera caso, xa sabes que che fago enteiramente responsable. Correcto, entendido. Mamá, parece ser que Moncho che conseguiu un chofer maravilloso. Estará cachondo, non? Mamá. Carne fresca, Anselmo. Carne fresca. E alá marchou o meu Kevin coa vella, soñando cunha noite de amor e paixón no polígono de Santa Comba. Ai, meu pobre, que golpe tan cruel lle tiña reservado a vida. Pois cos datos que me dan non sei quen é o chofer, non? Terán un albume ou algo. Non, Pulco, non. O chofer é excelente, é punto, E deixa estar o tema xa. Paxos, non discutades. Eu marcho, Ademais, eu debe estar no bingo e eu hoxe teño a casa toda para min. Doite golfa. Ai... Moncho, sei que o teu Kevin tive un accidente. Que me estás contando? Sí, polo visto estrelou un Mercedes dos caros contra un poste de alta tensión. Como que un Mercedes? Sí, un Mercedes, don Anselmo, diz que é grande, negro... Seguramente é como o seu. Non faga caso, don Anselmo. Mercedes grandes e negros en Lameiro. A tomar polo cu, por favor. E polo poste de alta tensión non se preocúpame. Que se jodeu ese pedimos outro á Diputación. Por favor, Don Anselmo, veña. Momento. Paso a relatarvos o parte do sinistro. Dona Hortensia, ilesa total. É de goma a tipa, O Mercedes, algo tocado dunha aleta. Parece que o golpe se foi concentrar todo no meu Kevin. Mala sorte ten o chavo. Non te queixes tanto, anda, non te queixes tanto que o peor tocoume a min, Suspendido de soldo durante un mes para pagar a aleta do coche. Pero que dis, papá? O peor fun eu. Non ves que perdí a oportunidade de debutar no polígono? Pero bueno, por lo menos tivo unha parte boa. Porque tiñas toda a razón, papá? Tiñas toda a razón. Mira unha cousa, só por preguntar, pero en que tiña razón eu exactamente? Pero en que ia ser, papá? No defecto Mercedes. Mira, en canto saímos de Lameiro, a vella sentiu o efecto Mercedes e botouseme enriba e non parou de meterme man hasta que botamos contra o poste da luz. Normal, home, normal. Non ves como papá non che minte nunca, Ai, para, que me doi o pescozo, para. Bueno. Como tantas outras cousas, o efecto Mercedes naceu aquí, na cabeciña de papá. Pero logo xa converter nunha verdade universal, nun dolmen de fe. Así que xa sabedes, amigos, tedeo en conta cando vaiades por aí por unha pista forestal nun Mercedes de gama alta e cunha vella de copiloto. Moito ollo que non sabe un día ten. A sauna. A desgraciada da Carmucha instalou unha sauna na casa. O que? Unha sauna? Iso non val para nada. Como que non, Mira, estive un momento e mira como me quedou a pé. Mira, Eu vexo como sempre. Non tes nin idea.
Iso é sanísimo. Súas e elimina as toxinas. Mira, Elvira, se Carmucha quere suar, que vai a sachar, carallo, que vai a sachar, xa verás como súa. Pois eu creo que deberíamos comprar unha. Carmucha non vai ser máis camiño, iso digo chuelo. A min iso da sauna pareceme o peor. O peor, suar en pelotas con descoñecidos. Pero onde se viu? Isto que é o Benelux ou que? Pero Elvira non había quen lle quitase eso da cabeza. Unha sauna é saúde, sabe o todo o mundo. Ya estamos outra vez con puñetera saúde. Teño un saúde de sobra, a tomar por culo. A ver, cantos kilos de churrasco encarajamos para este fin de semana, Te falar con carniceiro, 12 eu penso que xa, non? A sauna é unha cousa de sociedades avanzadas. Mira en Finlandia. En Finlandia ten a todo o mundo na casa, e así lles vai, Si, así lles vai. En Finlandia lapidan a xente, mamá. E nós non lles andamos copiando. École qua, sí señora, aí está Kevin, ves que tanto aprenden esta chavalada no instituto, así é todo. Mira, eu digo que temos que ter unha sauna e xa está. Non imos ser nós menos que Carmucha. A ver, onde a metemos, listo, onde a metemos, no aliñeiro? Garaxe? Para que vale ese garaxe? Para que estés ali todo o día metido ti falando só? Ali vai a sauna. Falando só. Que cousas se lle meten ás veces a Elvira na cabeza. Pero algo teño que facer. Non me queda outra. Sí, hola, mira, quería saber o prezo dunha sauna. Canto? Ti sabes o que vale unha sauna, Elviriña? Mira, se queres suar, chantas un xersei dos gordos, e vas a apañar nas patacas. Dale igual o que vale. A Carmucha ten unha, eu non vou ser menos que a Carmucha. Carmucha. Menos mal que estou aquí para mirar pola economía familiar, que senón... Ai, xa pensei en todo, Elvira, xa pensei en todo. Ti guíate por min e voucho facer unha sauna de primeira. E como a vas facer? Moi fácil. Unhas pequenas nocións de termodinámica, carpintería, tapicería e encofrado, despois camping gas e tubería da boa, do 50. Estás seguro? Segurísimo, mira, vou empezar agora mesmo. Xa verás, vai che quedar unha sauna perita. Pois a cousa funciona, Ala, todo vapor que queiras. Elvira xa ten montada a súa sauna. E a min tamén empezando a gustar o tema de carallo, É un invento caralludo da sauna. Elvira está encantadísima. Bueno, Elvira, eu tamén. Mira, maldita tosina che queda na pele. Quedache unha pel preciosa, limpa, suave, tersa. Toca aquí, mira. No, eu non. Toca a ti, que eu non sei tocar yo só. Toca. Non chuma sempre, macho. Que sabrás ti, payaso, non ten nin idea. O peor é Kevin, estáseme enviciando. Xa non vai nin ao botellón. Métese na sauna, queda ali todo o día e sai mareado. Normal. Claro, por iso, el di que xa queda como se fora ao botellón. Mas aquí a forra. E queda a pel limpa e tersa. Bueno, todo vantaxes. Non podemos ir nós probala. Si, home, por mí non hai problema, que sodes amigos, pero... Non sei eu se estará ben eso de ir aí todo home, se medio espidos nun sitio tan pequeno. Non, eu non estou moito de acordo con eso, Pero podemos ir e prometer ter os ollos pechados e punto, non? Home, se temos os ollos pechados, pero sin tocarse, porque senón xa sabemos o que pasa. Pode ir a cousa peor, cantámonos e xa sabemos como acaba. O roce fai o cariño. Bueno, pois lá, imos logo. Veña. Ainda acaban de marchar agora mesmo. Tan ben nos pasamos. E falando das nosas cousas, isto da sauna é gloria bendita, amigos. Gloria bendita, é un avance increíble. É con calimocho, un calimocho, cousas de calidad. A sauna pide moito produtos de primeira. Moncho, dixéronme que tiñas instalado unha sauna na túa casa. Pois sí, don Anselmo, sí, estou ben contento, é unha maravilla. E que, pirata? Non tes nada que dicirme? Non? Que quer que lle diga? Supoño que terás que invitarme, non? Ai, é certo, carallo. É que non sei onde teña a cabeza. Perdón que me esquecín, pero pode vir cando queira a nosa sauna, Así me gusta, Moncho, naturalidade, que as cousas saian de ti dun xeito voluntario, que non haxe que forzarte. Grazas, Moncho, conta comigo. Normal. Colleulle afición, colleulle, que despois non había Dios que o quitara da casa. Era visto. Que rico. Moncho, que grande idea tiveches. Aquí estáse de maravilla, é como paraíso. Vou chamar a mamá. A ver.
Mamá. Hola. Soy Nené. Desde casa de Moncho. Mira, vente para aquí que tengo unha sauna e vaiche moi ben para as almorradas. Sí, agardámoste aquí. Date presa. E trae o bañador. Deixa estar, don Anselmo, por favor, non molesta a súa nai, miña pobre, que seguro que non lle senta ben tanta calor, seguro que non fora. A ele encanta. Home, igual se mexa na sauna porque la calor é moito de mexar. Pero Bueno, vai saca pasar dela. de maravilla, xa verás. Ademais, despois se limpa el vida e listo. Venga, imos un pouco, Moncho. Anímate. A cousa empezou a desmadrarse. Que maravilla. Todo o lameiro se aficionou á sauna, pero cando digo todo, refírome a todo o lameiro. Claro, eu decidín facer negocio e cobrar entrada. Pasa, pasa, guapa, pasa. Podes ir quitando a roupa, que aquí hai liberdade total. Eu non sei. Temos o garaxe cheo de xente. A este deulle por cobrar entrada e ainda vai haber unha desgraza. Vale, por min que fago o que queira, pero eu quero entrar dunha vez. Estou ansioso. Que xa levamos moito tempo esperando. Además, teño moita toxina que queimar. Que me vai dicir a min, don Anselmo? A sempre en perigo vida do carteiro precisa dos seus momentos de relax, señor. Está chea de todo. E non fai máis que chegar xente. Hai unha cola de medo aí fora, agardando. Dame igual, eu vou pasar primeiro preso, son o seu xefe. Kevin, en cuantis que entre eu pecha a porta que non pase ninguén máis. Vale, pois vou pechar a porta. Moi ben. Pois eu teño que marchar, que teño que ir facer uns recados á de golosinas. Eu casi vou ir a Puscas tomar un tamén. Oiches, e non será perigoso que lle pechen a porta da sauna? Que vai ser, Moncho, poderá abrir desde dentro cando queira, non? Digo eu. Non che sei. Aparta del pajarito que estou falando cunha dama. Esta é unha barbaridade, esta é unha locura, home. Desde logo xa... non me toques, non me toques sin tocar, pero por favor, canto vicio hai aquí, ó. Bueno, era o que me faltaba. Marcial, Marcial, non me mexes aí, home. Por callada. Bueno, xa me fartei. Fora daqui todo o mundo, fora daqui todo o mundo, quero estar só. Veña, fora, Lucas, arranca. Pero isto que se vai converter, home. Que pasa? Que está pechado? Non mal que chegaches, Enriña. 10 horas ali metido, xa foi terrible. Botaba outro chopo de agua, mira. Pero a ti, como non se che ocurre poñer unha pechadura para abrir por dentro? Bueno, Elvira, os científicos non podemos estar en todo, cariño. Que quinocio. Casi morre medio lameiro na miña casa. Tiñan os que verían caendo como a paxariños. Mira, xa estás quitando iso do garaxe, Que digo, ya xa saúde. Ti mesmo dicías, nada máis que o teño que perfeccionar, ti tranquila. Que o quites e non se fale máis. Cando Elvira se lle mete unha cousa na cabeza... E a min non me quedaron ganas de moito vapor por unha temporada, tampouco, E ainda sinto arrepíos ao estar aquí. Isto parecía Chernobyl. Ala, adeus á sauna. Co ben que me estaba quedando a pel... Era visto.